da nosa provincia. Estamos en torno por debaixo dos 1.800 euros do salario mínimo interprofesional. Esta patronal ven con unha proposta que ven a ser o mesmo que pretende que lle asinemos un convenio por debaixo do salario mínimo. Non o imos a facer. Se sube o IPC, o salario tamén. Hoxe estamos aquí a pesares de todos estos servizos mínimos que nos acaban de impoñer, que como ben sabedes están prácticamente en torno ao 75-100% en moitos casos. Isto que fai? Que nos impide a moitas e a moitos a poder participar nesta manifestación. Infórmovos que o día 27 temos a próxima xuntanza de negociación do convenio. Agardamos que a patronal tome nota de esta xornada de folga, que non nos imos a calar, que imos a seguir peleando polo noso pan, que non nos van a seguir a precarizar, e que en setembro, se o día 27 non mudan a súa postura e a súa teima, iremos a unha folga indefinida. Así que animamos a todos e a todas a participar.